Revisen o estado dos seus neumáticos, dende hoxe a Tovenres, Tráfico realiza en Galicia unha campaña de revisión de neumáticos coa finalidade de evitar os accidentes agora que comeza a tempada de choivas. Asentes da Agrupación de Tráfico da Garda Civil en Galicia revisarán ata o Benre o estado dos neumáticos nos vehículos. Trátase dunha campaña coa que evitar os riscos que supón circular nun vehículo coa rodas en mal estado, unha circunstancia presente o pasado ano en dous accidentes con vítimas mortais en 17 con feridos graves. Achegámonos ata un taller para coñecer a situación na que chegan os vehículos cando os condutores deciden cambiar os neumáticos. Bueno, hai clientes e clientes, uns traen cando estén, cando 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 teñen falta de cambiálas, cando che xaro do testijo e outros traen que hai que quitar unha foto, filmar. Outros traen así. Estas están, xa están para multar, claro. É perigoso non conducir en estas circunstancias. Xa, Carretera seca, aínda non, pero en carretera mollada, mal. Va mal os coches que rodas gastadas. En moitos casos, os condutores descoñecen as medidas mínimas que debe manter o debuso do neumático ou tamén a maneira de realizar esta medida. Así non lo explica un experto. Pois se non sabe, ten que ir a un taller de neumáticos. Se no taller de neumáticos, se le dirán. Porque se traen os testigos que hai que mirar. Se traen os testigos. Os testigos son estes. Estes de aquí. Cando chexai, aquí está chejando, pero aquí se está pasado. Aquí se traen os testigos gastados. Estas rodas están... Sabedes como veñen as rodas tudas? Tan... Estas poucas que hai aquí, mira como veñen, veñen todas bastante fora de uso. A Garda Civil recomenda revisar periódicamente a banda de rodadura do neumático. O mínimo é 1,6 milímetros. Tamén se debe revisar a presión, a dirección e a suspensión para lograr un igual desgaste dos neumáticos. En moitas ocasións a falta de presuposto está detrás da deixadez a hora de cambiar os neumáticos bueno, iso depende da medida, depende do coche as roda, rodas máis baratas valen 40 euros unidade 40 euros unidade menos de 200 euros e 200 euros é a multa por cada roda é 200 euros é a multa por cada roda pero se apaxas en 15 días, son 100 cada un sabe o que ten que fazer mas se si as pode cambiar, se si dispón de cartos para pa cambiálas, claro, ese é o tema moita xente non cambia as rodas antes algúns por despiste pero outros son porque non hai non hai presupuesto Cada un sabe o que ten que facer, Se ten rodas gastadas, sabrá que cambiálas. O cambio dos 4 neumáticos nas rodas dun turismo medio ten un custo de 160 euros. En Vargantes, a multa por cada neumático desgastado ascende a 200 euros. Fagan contas.